Bueno, hoxe vamos a ver un repertorio que está un pouco misturado, pois vai haber cousas desde espiritual, americano, tamén pois algo de rock, algo de pop tamén, despois algunha cousa tradicional galega tamén e algunha peza, incluso algunha peza brasileña. Eu empecé dirixindo a moita da xente que estaba no coro na Escola Municipal de Música de Portosín, hai moitos anos. Despois, eu deixei esa escola e depois eles aquí crearon este coro, porque moitos deles son profesores do instituto, non? E entón, me reincorporei, digamos, nesta nova formación e xa levo un montón de anos con eles e estou pasando moi ben. Bueno, para cantar é un pouco seco, o espacio está moi ben, pero non é o lugar máis axeitado que hai para cantar. Seguro que todos os cantantes cando chegan aquí queixaránse do mesmo, porque, claro, ao ser tan seco costa moito o traballo cantar. Oxe, vamos a apoiar con un pouquinho de amplificación para que eso non se note tanto. Bueno, metemos unha versión bastante novedosa do Midiño, por exemplo, e despois, bueno, temos tamén unha peza moi bonita de Maxim Blanco, un gran cantautor ourensán, e despois, pois eso, xa che digo, moita cousa, bueno, dos estilos que me gustan a mí, sobre todo, rock, pop, espiritual, non? Porque tamén a eles gusta cantar este tipo de cousas e por fazer tamén algo un pouco novedoso e que salga un pouco da liña habitual dos coros. Baila, baila miña nena, que son cascabeis nas túas pulseiras. Baila, baila, baila. Estamos aí todos un pouco cansadinhos, hoxe fai un día estupendo de playa. Mirade, cando nós propuxemos hai meses, proponemos todos os anos quen quere participar no coro, temos pensado conseguir 3 obxectivos ao longo do curso. Un é que participen todos os rapaces que queiran. Aquel que queira participar, aquí ten o coro para pasar un rato divertido. 2, transmitir mensaxes positivos neste mundo que vivimos, transmitir mensaxes como que imos transmitir co seguinte tema. E 3, sempre que podemos colaborar con todas aquelas entidades ONGs que necesiten ou que nos pidan a nosa colaboración. Entonces, hoxe, nos tres temas que ides ver aquí, están resumidos estes 3 obxectivos.